canto á estimación de crecemento do PIB como a taxa de paro. Así prevemos unha mellora da PIB dunha décima ao pasar do 2,3% fixado nos orzamentos en vigor ao 2,4%, unha cifra, reitero, prudente. Esta mellora débese a unha mellor evolución do investimento galego. Respecto á taxa de paro, conseguimos estabilizala por debaixo do 10% dende hai 2 anos e para o ano 25 a previsión media do ano é que baixe ata o 8,3%, case un punto menos do previsto inicialmente nos orzamentos tamén, que era dun 9,1%, como saben. Quero poñer en valor que levamos 4 exercicios consecutivos mellorando a previsión de crecemento que incluímos nos orzamentos, o que demostra que, como sempre dicimos, somos prudentes. E, ademais, con independencia do ciclo electoral, fixamos sempre unha cifra realista e adaptada a cada conxuntura económica. Só así, con estimacións fiables, podemos logo elaborar orzamentos útiles. E para o ano 26, pola situación de incerteza a que xa me referín, queremos ser tamén prudentes e prevemos un avance do PIB do 1,9% en liña co crecemento previsto polos principais organismos internacionais para o conxunto de España. Desta forma, Galicia encadeará 6 anos de crecemento sostible e, ademais, a taxa media de desemprego tamén seguirá a baixar ata o 7,8%, rozando mínimos históricos. Señorías, o primeiro que quero poñer en valor é que o Goberno galego pode aprobar este teito de gasto non financeiro, porque temos estabilidade e somos previsibles, o que nos permite cumprir en tempo e forma cos prazos legais previstos. Traemos ao Parlamento este teito de gasto pese a que o Goberno central segue sen aportar, sen achegar datos básicos para a súa elaboración, como o informe de posición cíclica do Reino de España, que debe emitirse nos primeiros 6 meses do ano, ou a senda de déficit, nin tan siquera cumpriu coa obriga legal de convocar o Consello de Política Fiscal e Financeira para achegar estes obxectivos de estabilidade orzamentaria. Pero, señorías, o Goberno galego sí que cumpre cos seus prazos e, pese a esta sistemática grave falla de cumprimento das normas de gobernanza financeira do Goberno central, aprobamos nos prazos legais o límite de gasto non financeiro. Na Xunta cumprimos e illamos de novo a Galicia da inestabilidade política, financeira e de gobernanza na que ten sumido o Goberno central a España. En Galicia levamos xa máis dun mes traballando nas contas para o ano 26 e hoxe damos un paso máis no ciclo orzamentario. Mentres que o Goberno de España aínda está cos orzamentos do ano 23 prorrogados 2 anos, renunciando a presentar as contas, pese a que é unha obriga constitucional, na nosa comunidade autónoma avanzamos, como dicía, cara ao orzamento do 26. Esta estabilidade, responsabilidade e sentidiño apunta que Galicia manteña un crecemento sostido cunha mellor evolución media que España na pospandemia, cun diferencial de 2,1 puntos de maior crecemento agardado para o 2026 dende o ano 2019. Que Galicia está en condicións de medrar este ano máis do dobre que a zona euro, 2,4% frente a un 0,9%, e medio punto máis no 26, 1,9% fronte a 1,4%. E que Galicia reduza de xeito importante a taxa de paro, coa previsión de situarse por debaixo do 8%, en concreto o 7,8% de media para o ano 26. E que tamén sigamos entre as comunidades autónomas coa menor ratio de débeda PIB, coa previsión de situalas a este ano por debaixo do 14% e reducir o seguinte ata o 13,4%. Como dicía, en abril do 24 a Unión Europea aprobou as normas que configuran o novo marco fiscal europeo de regras fiscais. En outubro do ano pasado, o Goberno de España presentou o seu plan de axuste fiscal a medio prazo por superar os limiares de débeda, sen debate nas Cortes e sen consulta nin información previa nin ás comunidades autónomas nin á propia AIREF. E o pasado 30 de abril, o Goberno de España remitiu o informe anual de seguimento do Plan Fiscal Estructural que persiste na indefinición sobre o marco fiscal nacional. Non hai obxectivos específicos para os distintos niveis de administracións, nin anuais nin plurianuais, tal e como advirte a AIREF. De feito, o novo marco, conformado por 2 regulamentos e unha directiva, aínda non foi traspasado á normativa nacional. Tampouco se consultou nin informou, como dicía antes, sobre o alcance da taxa de referencia do gasto comunicada pola Comisión Europea a España, nin a proposta polo Goberno
de España en resposta, ni moito menos a súa repercusión para os gobernos autonómicos. Quero lembrar que o Goberno galego sí que demandou estes aspectos nos últimos plenos do Consello de Política Fiscal e Financeira. Desta forma, a normativa vixente aplicable ás comunidades autónomas é a regra de gasto nacional que difire da nova regra europea agora aprobada. Señorías, neste escenario e con todos estes atrancos foi no que tivemos que realizar os nosos cálculos. Ao feito do pouco tempo que tivemos dende que se nos comunicaron os recursos do Sistema de Financiamento Autonómico para o ano 26, únese que as cifras viñan cunha certa trampa, pois sinalan un crecemento de case un 7%, cando en realidade, pola aplicación da antedita regla de gasto, Galicia só poderá dedicar a metade deste aumento a gasto non financeiro, é dicir, ao financiamento do gasto ordinario dos servizos públicos. Neste senso, o Goberno central non pode facer o dobre xogo de trasladar que o Goberno galego pode dispoñer de máis recursos e ao tempo mandar un requerimento á Xunta, como que mandou o pasado 4 de xuño, por incumprir a regla de gasto do ano 24, instando a enviar unha senda de gasto axustada á taxa de referencia. O Goberno galego, insisto, non comparte os criterios de definición da regra de gasto. De feito, a aplicación da mesma taxa a todas as comunidades autónomas xera importantes situacións de desigualdade, porque non todas soubemos manter a solvencia das nosas finanzas, nin todas soubemos mantemos os mesmos niveis de gasto por habitante. Non é casualidade daquela que 13 comunidades autónomas incumprisen esta regra no ano 24. Tamén quero reiterar unha vez máis, para ver se non se volta a tentar confundir, que os ingresos do sistema de financiamento autonómico non se materializan por vontade do Goberno central, senón que son a consecuencia da recadación dos impostos que pagan os galegos polo IRPF, o IBE ou impostos especiais na nosa comunidade autónoma. O que teria que facer o Goberno, en vez de tentar confundir e deixar de xogar co financiamento das comunidades autónomas, achegando os recursos precisos cada ano. Este ano tardou 7 meses en actualizar as entregas a conta do ano 25 e a súa proposta de financiamento singular pon en risco os fondos de nivelación que favorecen agora a nosa comunidade autónoma, malla que de xeito insuficiente. E isto sí que ten importantes custes financeiros para Galicia. Por tanto, neste escenario, o Goberno galego esgota toda a capacidade de gasto legal que ten e aproveita os restantes recursos para reducir o endeudamento neto. Deste xeito, para o ano 26, combinamos a maior capacidade de gasto da nosa historia cunha reducción do endeudamento, mellorando aínda máis a solvencia da comunidade autónoma. Señorías, pasemos agora ás cifras concretas. En primeiro lugar, podemos salientar que os recursos propios autonómicos medran en 485 millóns de euros, co cal acadarán os 12.276 millóns de euros no ano 26. A esta contía temos que aplicarlles os axustes precisos para transformar estes recursos en gasto computable a efectos do cálculo do cumprimento da regra de gasto. E, como dicía antes, esgotamos este límite. Acadamos o límite de 3,5% no presente teito de gasto computable o máximo permitido. Neste senso, reitero, do casi 7% que incrementan as achegas do sistema de financiamento en Galicia, só se poderán adicar a gasto productivo e a reforzar servizos públicos aproximadamente a metade, o 3,5%, pola aplicación da devandita regra. Unha regra que, insisto, non está adaptada ás normas europeas, xa que se definen de forma diferente e que non se ten consensuada coas comunidades autónomas unha vez rematado o período de cláusula de salvaguarda no ano 24. A suba xa citada de 485 millóns de euros de fondos propios autonómicos, hai que engadir o incremento de 76 millóns de euros de fondos finalistas do Estado e da Unión Europea, o que supón un límite de gasto ordinario que aumenta en 561 millóns de euros. Por último, grazas ao avance da execución dos fondos do Mecanismo de Recuperación e Resiliencia, dos que xa quedan únicamente remanentes que se corresponden con gastos plurianuais e algunha operación a comprometer no ano 26, engadirase este resto e estes diminúen en 338 millóns de euros, por ser, como dicía, 2026 o último ano no que se poden executar. Con todo isto, en total o límite de gasto para o ano 26 supera por primeira vez os 14.000 millóns de euros. En concreto, 14.177 millóns de euros, 223 millóns máis que este ano.
A planificación das políticas autonómicas en materia financeira ten permitido que dende o ano 20 se incrementasen en case un 40% os recursos ordinarios da comunidade autónoma, e todo isto reducindo o endebedamento. Para o ano 26 a previsión é non só incrementar o endebedamento neto por terceiro ano consecutivo, senón reducilo. Porque, señorías, ter un modelo de endebedamento responsable é actuar con rigor. Acudir a débeda nos momentos de dificultades económicas e poder reducila cando existe marxe económico para facelo, co fin de poder ter unhas finanzas solventes que nos permitan voltar a endebedarnos nos momentos de dificultade. Ao contrario, endebedarnos nos momentos de dificultade e endebedarnos tamén durante a bonanza económica levaríamonos á insostenibilidade da facenda autonómica, e este non é o noso modelo. Por tanto, señorías, presentamos ante esta Cámara un límite de gasto que é o máis alto da nosa historia, que supera por primeira vez os 14.000 millóns de euros, que esgota a nosa capacidade máxima de gasto legal, cun maior peso dos recursos ordinarios, sen déficit por terceiro ano consecutivo e con menos endebedamento. Desta forma, Galicia, un ano máis, pon a estabilidade política ao servizo da cidadanía, sendo das primeiras comunidades en aprobar o teito de gasto non financeiro. Con este instrumento reafirmamos o noso compromiso coa sustentabilidade das finanzas públicas, a vez que prevemos seguir a consolidar un crecemento sostido e a creación de emprego. Co obxectivo de seguir a reforzar os servizos públicos, seguir a axudar as familias e as empresas, seguir a aumentar o parque público de vivendas para favorecer o seu acceso aos galegos e seguir a impulsar a innovación como base dunha economía competitiva e que xeradora de empregos de calidade. Por todo o anterior, pídolles a todos os grupos parlamentarios o seu apoio para este teito de gasto non financeiro para o ano 2026. Moitas grazas. Gracias. Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea. Gracias, presidente. Bos días, señorías. Esta documentación, cuyo resumen acaba de facer agora o conselleiro, foi nos remetida aos grupos o pasado venres a mediodía. Estamos agora, pois, a luz, con un fin de semana interesante por medio, non? Este fin de semana, tránsito entre o mes de xullo e o mes de agosto en Galicia, como todos vostedes saben, arde en festas, arde en romerías, arde en acontecementos familiares, porque todos recibimos nas nosas casas a familiares que veñen de vacacións, que levan tempo fora. Quenes temos responsabilidades públicas seguramente temos asistido a moitos eventos festivos neste fin de semana, porque é tamén onde se interacciona coa xente, onde hai un certo ambiente lúdico e, polo tanto, de liberdade no que podes interaccionar cos veciños e coas súas reivindicacións. Eu vin a moitos de vostedes que están aquí a estar presente, coincidín con moitos de vostedes en algúns destes eventos, sobre todo pois, os da provincia de Ourense, non? Hai festividades de promoción de produtos gastronómicos da terra, hai romerías dedicadas a diferentes santos e a diferentes vírgenes baixo diferentes advocacións. Mesmo houve unha importante manifestación multitudinaria na Gudiña reclamando un servicio importante de tren para a comarca, onde tamén vin a moitos de vostedes. E, por certo, tamén a membros dos grupos políticos que poden ter algunha influencia nas decisións de Madrid e que, polo tanto, habría que pedirlles un pouco de coherencia que reclamen tamén ali pois eso que estaban pedindo na manifestación da Gudiña. Quero dicir con isto que a verdade é que houve pouco tempo pois para analizar toda esta documentación, non? Parece bastante lógico. Eu non sei, eu parime a pensar se o señor conselleiro e o seu equipo elaboraron este traballo en 2 días, porque se a nós, os diputados, nos dan 2 días mediando, como dixen antes, as datas singulares que median entre o vernes pasado e hoxe luz, non?
Si a nos dá 2 días para analizar esta documentación complexa, cabe supoñer que el lle dedicou tamén máis ou menos 2 días, o sea, unha magnitude de tempo comparable, non? Porque, claro, sería bastante, non sei, sería bastante abusivo que el e o seu equipo lle dedicaran ao mellor a elaboración deste informe un mes ou 15 días ou 2 meses e que despois nos den a nós un fin de semana polo medio para analizalo. Tamén cabe outra posibilidade, cabe a posibilidade de que o Executivo pois non crea realmente no legislativo, porque eu entendo que esta falta vou a calificar de falta de respeto, despois vamos a ver se pode ser así ou pode ser por outro motivo. É unha falta de respeto ao legislativo, xa non aos grupos de oposición, ao legislativo. É o Executivo que fai unha proposta o vernes pasado a 1 da tarde, unha proposta ao legislativo, porque tamén os membros do Partido Popular, os diputados do Partido Popular forman parte desta Cámara e forman parte do legislativo. Entonces, eu non sei se o Executivo pensa desa maneira. Mira, o legislativo é un trámite innecesario. Estamos criticando que en Madrid o Executivo pois tamén parece querer puentear o legislativo, pois aquí estamos tamén facendo, ou se estáse facendo, ou interpreto que se está facendo máis ou menos o mesmo. A verdade é que non é normal que dispoñamos, ainda dispoñendo dun fin de semana normal, que non sea festivo, que non sea período estival, que non sea de tantas romerías populares, interpretaron os informes nos que hai derivadas, aos que estudiaron por letras non sei como fan para entender o derivada de un cociente, derivada del numerador por el denominador sin derivar e todo eso, sumatorias, diagramas polares. O lóxico sería que tuviéramos que recurrir tamén a profesionais, asesorías económicas, asesorías empresariais, profesionais que nos axudasen a entender eso, pero claro, ese tampouco traballan no fin de semana, dígallo vostedes a unha empresa en período estival, unha empresa que se dedica a esta clase de cousas, asesores empresariais, asesores económicos, que lle axuden a interpretar esta cuestión un fin de semana entre xullo e agosto, e que faga traballar os seus empleados para iso. Home, isto non é normal. Que pode ser porque o propio Executivo non dispuña dos datos que lle tiñan que enviar desde Madrid ou desde Europa. Bueno, pois díganolo. Díganolo que somos persoas adultas, pero non nos digan hai que traballar en fin de semana. Mire, están falando con unha persoa que durante moitos anos traballou os fins de semana no Brao a tope. Bueno, por a miña condición de músico, xa se imagina. Verbenas, festas, sesións vermús, a mí non me falen do que é traballar en fin de semana no Brao, que lle podo decir que teño bastante experiencia deso. A mí non se me caen os anillos por eso, de traballar no fin de semana no Brao, pero esa non é a cuestión. Tamén, outro argumento que esgrimiu o Partido Popular foi que xa se fixo así outra vez. E como xa se fixo outra vez así, agora está justificado a facelo outra vez. Falacia antigua. Como se dicía en latín? Falacia de antigüedade, non? Falacia ad antiquitam ou algo así. Sabe o señor Ferro que sabe latín, que, por certo, hai unha falacia de autoridade tamén por dicir un latín. Parece que por dicir un latín ten máis categoría. Bueno, é igual. Quero dicir que non é argumento dicir que xa se fixo así outra vez. Porque, claro, o ano que ven, agora xa contan con 2 veces. Van dicir, xa se fixo así outra vez e outra. Xa esta xa é terceira. Entón xa, dice un proverbio xudeo, se cometes un pecado 3 veces, deixa de ser un pecado. Entonces, bueno, aquí xa, claro, hai dous presidentes, o ano que ven xa se vai facer así, non? Quero dicir con isto que non é maneira de traballar. Falaba o señor conselleiro de responsabilidade e de rigor, xa me dirán vostedes. Eu isto máis que para vostedes estou dicindo pois para a xente que nos vexa despois nas redes sociais e na televisión, a ver se lle parece a xente do común normal que o Executivo presente esta documentación do teito de gasto un vernes a mediodía para ser votada un luns a mediodía, mediando polo medio pois este fin de semana que, como digo, todos tamén tuvemos outras cuestións interesantes que facer, salvo que pois eso, non haxa un respeto pois por a labor do legislativo, a labor de San Cámara. En cuanto ao número, efectivamente medrou un pouco en relación co ano pasado. Seguramente podería ser máis, podería ser menos, pero hai que vou facer outra cuestión. Cando se fala de cuestións, os científicos a veces falan de 2 tipos de factores, non? En determinadas cuestións, o factor extenso e o factor intenso, non? E moitas veces nas ciencias as cuestións
xurden de multiplicación destes dous tipos de factores, o factor extenso e o factor intenso. O factor extenso, a cifra, 14.177 millóns de euros. Factor intenso, a eficacia coa que se gasten, que é casi o que máis nos pode interesar a nós. É moito ou é pouco? Depende. Depende se se gastan con eficacia, se se gastan con sentidiño e se se gastan priorizando o que se debe priorizar. Por exemplo, pois sabemos como está o tema da sanidade e priorizando tamén a veces a discriminación territorial positiva que como ten que suceder, por exemplo, na provincia de Ourense. Se se gastase con eficacia e con rigor e con boa asignación das prioridades, podería que fose suficiente. A verdade é que eu teño interpretado moitas veces que non se gasta co que eu entendería rigor e prioridades fundamentais, non? Porque xa teño dito que, por exemplo, na Televisión de Galicia estimo que a cantidade, eso xa vai ir despois nos orzamentos, non? Pero quer dicir que a valoración da cifra en sí tamén teria que ter un pouco en conta os precedentes que hai acerca da eficacia do seu gasto, non? Espero que hasta me veo a sospeita. Cando vin que acababa en 77 o número, dixen, vaya, hai un presidente ali na Diputación de Ourense, había un presidente que axustaba un poquinho os presupostos para que caíran no esotérico número 7. Vou descartar esa posibilidade aquí, pero bueno, quer dicir que me veo a cabeza, a ver se hai algún factor esotérico tamén aquí nesta cifra. Bueno, lóxicamente non podemos valorar con todo o rigor. Hai un dito que me chamou moita atención algunha vez, Lino fai moitos anos, non sei se foi o principio de Peter ou se foi o de Murphy ou un deses que decía: con toda a información calquera pode tomar unha boa decisión, con pouca información só os talentos poden tomar unha boa decisión. E despois, o genio traballa na máis absoluta ignorancia. Entón, cando eu escoitaba o conselleiro que decía que lle faltaba moita información, que non lle chegara non sei onde, que non se acababa, acordo de eso, bueno, hai que ser un xenio para tomar decisións sin información, non? Eu non teño información suficiente como para votar a favor ou en contra deste teito de gasto, desta cifra. Vou máis teñer e sencillamente voume preocupar no futuro pois de que sexa cal sexa o resultado da votación, que imagino que a favor por o Partido Popular, se gaste estes cartiños con ese sentidiño e, sobre todo, tratando de revertir a situación discriminatoria da provincia de Ourense. Nada máis, gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señor Gómez Besteiro. Andas mal, non va? Bueno. Grazas, señor presidente. Bo día, señorías. Bo día, señor Corgos. Ainda que non me toma mal, pero eu hoxe me gustaría decir bo día, Alfonso Rueda, bo día, presidente da Xunta, porque pensei que no momento histórico que vivimos, onde está habendo un debate importante, creo que nosotros debemos participar nel, e aquí en sede parlamentaria, eu creo que algo que demostraría unha autoritas, máis que unha potestas, unha autoritas, sería que hoxe nesta tribuna estuvera o presidente da Xunta falando, por certo, con todo o tempo do mundo, falando sobre o financiamento autonómico, sobre a condonación da débeda, en definitiva, cuestións que van a cuestionar e que van a estar en riba da mesa durante este ano. E insisto, creo que sería unha boa forma de que conocéramos da voz propia do presidente da Xunta cal é a súa posición, cal é o seu modelo de financiamento, que coincidirán conmigo en que efectivamente eso condiciona e moi moito as contas públicas do noso país e o futuro do noso país. Digo porque como estábamos acostumbrados a que durante estes días anduvéramos, permítame a expresión, que non é en tono peyorativo, zascandileando polo resto de España, falando en contra dun modelo de financiamento o cal é lexítimo, efectivamente non estar de acordo con el, si
sí estaría ben que en Galicia e para Galicia, aquí en sede parlamentaria, se falara efectivamente de cal é o seu modelo de financiamento para coñecelos todos. E poder discutilo. En Galicia e para Galicia. Recoñezo que tiña esa esperanza de que hoxe fose vostede quen falar aquí, por certo, como dicía antes, sin tempo límite, pero non houbo esa suerte. E a pregunta entón é se ten o presidente da Xunta algo máis que decir que criticar a outras comunidades, en especial a Cataluña, ou se ese é todo o seu proxecto financiero en relación co financiamento autonómico. Ten unha proposta alternativa ou o seu proxecto solamente é un proxecto de confrontación? Porque cando falamos de recursos públicos, falamos do que verdadeiramente importa, do que nos importa a inmensa maioría dos galegos e das galegas. Falamos da vivenda para a mocidade, dos centros de saúde, das escolas en toda Galicia, por certo, con persoal suficiente, dos coidados dos nosos maiores, en definitiva, da vida real, do que está en xogo día a día. E por iso é tan grave o que está a facer o Partido Popular na Xunta. Traen vostedes aquí hoxe para a súa aprobación un teito de gasto que nos últimos anos a veces cumplen e a veces non. Isto é como os pimientos de Padrón, uns pican e outros non. Pois co teito de gasto estamos igual, unhas veces se cumple e outras non. Digámolo con total claridade, vostedes xestionan mal. Ese mito que vostedes alentan coa propaganda é un verdadeiro bulo, e así o dicen os informes oficiais, non o di o Partido Socialista, o din os organismos independentes fiscalizadores, o Consello de Contas, a Autoridade Independente de Responsabilidade Fiscal. Este último acaba de recriminar a Xunta de Galicia que triplique o gasto permitido por lei sen que supoña melloras para Galicia e poñendo en risco o saneamento das contas públicas. Por certo, tamén se lle advirten sobre os efectos perniciosos das súas medidas fiscais para o ano 24, na deste ano 25 e para o ano 26. Porque os seus agasallos fiscais, para os que máis teñen, provocan a perda de recursos para Galicia. Galicia ten recursos, pero o Partido Popular da Xunta non sabe nin quere aproveitalos para fortalecer o noso país. Só lle serve para establecer o que xa se chama como bono goberno. Cada problema, un bono. Cada crise, unha propaganda. Este ano tocou cos 2,5 millóns de o bono peixe, supostamente para impulsar a industria pesqueira, aínda que dende que vostedes gobernan, a caída do consumo do peixe está cifrada en torno a un 25%. Mentras tanto, este ano devolven 23 millóns de euros destinados á educación infantil, 10 veces máis. Só porque non nos podían derivar a educación infantil privada. E para o ano 2026, pois teremos que agardar os meses para conocer cales son os novos bonos do Goberno da Xunta de Galicia. Que non xestionan é unha evidencia. E algúns feitos creo que son absolutamente sangrantes. Non executan os fondos europeos, son 51,3%, a metade, esquecéndose das dúas provincias da Galicia interior, de Lugo e de Ourense. Non gastan os fondos para investir en vivenda. Galicia é a segunda comunidade autónoma con peores índices de execución dos fondos destinados a corrixir os desequilibrios económicos territoriais. E o máis grave, nin no ano 22, nin no ano 23, provincias como Lugo e Ourense recibiron ningún solo euro. 0 euros. E iso é abandonar a Galicia que máis o necesita. Galicia nunca tuvo tantos recursos, máis de 11.000 millóns que acaban de ser transferidos polo Goberno Central do Estado, grazas a unha boa xestión económica dun goberno progresista que vostedes levan ano negando. Nada máis e nada menos cun 40% máis do que fixo o Partido Popular cando estaba nas responsabilidades do Goberno do Estado. 40% máis. Pero a realidade é outra. Galicia podería ter aínda máis recursos, pero vostedes simplemente non queren. Non quixeron aceptar a condonación da débeda por importe de 4.010 millóns de euros, un terzo da débeda creada polos seus gobernos. Unha condonación que, grazas á proposta socialista, vai moito máis alá do que pedían calquera dos grupos parlamentarios desta Cámara. Unha condonación que non solamente alivia a débeda, sino que é o verdadeiro quilómetro cero da financiación autonómica no noso país, con criterios como da aprobación axustada que teñen en conta a realidade do noso territorio. E saben por que non aceptaron? Porque non se trata de Galicia. Trátase de obedecer a estrategia de Alberto Núñez Feijóo en Madrid.
aínda que eso supuña que Galicia perda e que perdamos cartos e oportunidades. O Goberno da Xunta xa non actúa pensando en Galicia, senón en clave absolutamente partidista. E esa é a verdadeira realidade. Pasa cos fondos europeos, pasa cos fondos de vivenda, pasa coa educación e pasa tamén aquí ca financiación autonómica. Por tanto, insisto, pedimos ao presidente da Xunta no seu día que viñera a esta comparecencia e que o fixera aquí en sede parlamentaria para defender cal é o proxecto que ten o Goberno e o Partido Popular para o noso país e, por certo, para o resto do Estado tamén. Creemos que non é menor ese debate, que é clave e que marca cos recursos que Galicia vai a ter para garantir servicios públicos, para que haxa máis persoal sanitario en Burela, para que haxa máis persoal de apoio en Carballo, para que haxa unha residencia da terceira idade en Petín, ou para que os tempos de espera en materia de dependencia disminuyan e moito. E mentras a sociedade pide certezas, Alfonso Rueda solamente ofrece ataques. Ataques a outras comunidades, ataque ao Goberno central e, por suposto, como non podría ser, ataques a Pedro Sánchez. Pero dígame, que é o que defende para Galicia? Que é o que defenden para Galicia? Defenden que a nosa terra teña en conta a súa singularidade, o avellentamento, a dispersión, a despoboación ou a lingua propia? Pois benvidos ao modelo de financiamento singular que propoñemos os socialistas. Defenden que a financiación sexa suficiente para blindar os dereitos da cidadanía en sanidade, educación, vivenda ou dependencia, vivan onde vivan. Pois benvidos ao modelo de financiamento singular e suficiente que defendemos os socialistas. Defenden que Galicia teña acceso aos fondos de solidariedade xerados por outras comunidades con máis riqueza. Pois benvidos ao modelo de financiamento singular, suficiente e solidario que defendemos os e as socialistas. Defenden que Galicia teña máis capacidade fiscal, máis autonomía para decidir como xestionar os seus recursos. Aí xa non. Eso xa non o defenden. Non, eso definitivamente non. Porque o Partido Popular fuxe da corresponsabilidade fiscal. Porque vostedes queren gastar, pero non queren recaudar. Vostedes non queren gobernar con responsabilidade. Queren gobernar con excusas. Ese é o fin do seu proxecto. E é absurdo e infantil instalarse na queixa permanente e na rabieta constante. Abandonen uns e outros os discursos baleiros e simplistas, nin os que están en contra de todo, sen propoñer nada, nin os que falan dun concerto económico co que Galicia perde. Quen ten posicións claras e defende con argumentos está lóxicamente exposto a críticas, como non, pero que non serve de nada é criticar sin achegar propostas reais. E se falamos de orzamentos, porque é do que falamos, lembren que tamén teñen que financiar parte das accións dos concellos, que son tan administración pública como a vostedes. E aí, sábeno, son debedores. Son os concellos os que invisten por riba do que lles corresponde en servicios sociais, en cultura, porque son os verdadeiros programadores culturais do noso país. Servicios básicos, mantenimento de infraestructuras e solucións para a vivenda. Boa parte diso non lles correspondería, pero asúmeno porque vostedes racanean e reteñen fondos que deberían ir ao local. Galicia non está así porque non poida estar mellor. Está así porque vostedes decidiron que non merecía máis. Pero nós sí creemos que Galicia merece máis. Merece un goberno que loite por cada euro, que invista cada recurso en mellorar a vida da súa xente e que pense no benestar da maioría e non das instruccións que veñen da calle de Génova en Madrid. Porque este país, señor Rueda, ten futuro e o seu futuro empeza por recuperar o que é verdadeiramente seu. Moitas grazas, señor presidente. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Presas.
Bo día a todas e a todos. Antes de máis, neste pleno extraordinario desde o Bloque Nacionalista Galego, queremos que as nosas primeiras palabras sexan de recordo para Teresa de Jesús, traballadora do SAF, asasinada no Porriño o pasado 29 de xullo, vítima do machismo e vítima tamén da indefensión laboral. O seu asasinato despois de ter alertado que sufría acoso sexual, debe marcar no noso país un punto de inflexión e a Xunta de Galiza debe reaccionar e poñer en marcha as medidas necesarias para protexer un colectivo de milleiros de mulleres que traballan nos fogares, tal e como elas mesmas levan reivindicando moitos anos. E tamén, falando de violencia machista, e aproveitando que por fin o señor Rueda acabou a súa roda de prensa coa que contraprogramou este pleno e xa nos honra coa súa presenza, temos que dicirlle que seguimos esperando que desautoricen e que cesen tanto o señor director xeral Barba de violencia machista como a súa conselleira responsable por esa irresponsabilidade de alegacións que foron asinadas de puño e letra polo goberno galego nas que se responsabiliza as mulleres de sufrir violencia machista e nas que se frivoliza coa sensibilización como se non fora importante. Ben, así as cousas, debatemos hoxe este teito de gasto para 2026 entre fogos de artificio discursivos, pero menores que outras veces, e temos que denunciar desde o BNG dúas cuestións moi claras, non? A primeira é que, en realidade, pois, unha vez máis, este teito de gasto non ten nada de ambicioso, de histórico ou de expansivo. Non ten nada de ambicioso, histórico ou expansivo porque, en realidade, se analizamos o seu aumento, que é de 223 millóns de euros, e o comparamos coa suba da inflación, temos un aumento do 1,6% e unha inflación no 2024 que chegou ao 2,7%. É dicir, que nin sequera cobre iso. E iso ten unhas consecuencias na vida real, porque da mesma maneira que todas as persoas notan como co seu salario poden comprar menos cousas no súper, pois a Administración galega tamén vai notar como con estes recursos é insuficiente para manter os servizos públicos que xa estaban prestando e, polo tanto, en realidade é un recorte orzamentario que vai implicar que van escatimar recursos nos servizos públicos galegos. Por iso, señor Corgos, os líderes da oposición non nos van a topar na incoherencia de criticar ao mesmo tempo que non se invista suficiente nos servizos públicos e criticar ao mesmo tempo que incumpran o marco de déficit. Nos o que criticamos precisamente é que adiran acríticamente unha vez máis a ese marco. Criticamos tamén que detrás desta mesma propaganda de sempre anticipan vostedes uns orzamentos que previsiblemente serán repetitivos, que non van servir nin para atender esa crise que teñen vostedes instalada nos servizos públicos deste país, que están en xaque en ámbitos como a sanidade ou a dependencia, nin van servir tampouco nun contexto a nivel económico delicado para rescatar as maiorías sociais ou para preparar a economía para unha situación na que é evidente que hai unha ralentización económica, nin vostedes son capaces de disimular iso no informe, e hai un contexto tamén, hai que dicilo, que é preocupante, un contexto no que temos que dicir desde o BNG unha vez máis que avergonzará as xeracións futuras, avergonzará este contexto as xeracións futuras, primeiro, pola inacción ante o xenocidio do Estado sionista de Israel contra Palestina e, segundo, pola escalada bélica internacional. Unha escalada bélica na que a Unión Europea, o Estado español e vostedes mesmos, entre paz e guerra e entre armas e gasto social, escolleron máis armas e máis guerra. Iso vai ter consecuencias no mundo e tamén nas nosas finanzas, por iso nos dicimos non cos nosos recursos, non no noso nome. E a segunda cuestión na que queríamos insistir neste debate do teito de gasto é que en realidade é un debate non debate, un debate que non deixa de ter algo de ficticio ou de performance, unha manobra de distracción máis do goberno galego que nos vende que estamos sendo a primeira comunidade do Estado español en aprobalo, como iso de por sí significara algo para as maiorías sociais e para a mellora da vida dos galegos e galegas, cando en realidade o que pretenden vostedes é facer realidade un pouco iso do que advertía a tira de Mafalda, non? Que urxente tape o importante. Entón, pois véndennos entre fogos de artificio que aprobamos este teito de gasto para ocultar o que hai detrás, para ocultar o verdadeiro debate que hai nestes momentos sobre o futuro dos orzamentos do noso país. É evidente que hoxe hai un escenario sen precedentes a nivel do Estado español.
que por primeira vez, de forma realista, desde o ano 2014, hai aberta, desde o 2014, por primeira vez en 11 anos, hai aberta unha oportunidade de negociación do sistema de financiamento. E vostedes están intentando entreternos con debates, non debates, como este teito de gasto, cando, en realidade, deberían estar ocupados en defender os intereses de Galiza e non o fan por pleitesía dobre, os intereses do señor Feijóo en Madrid e pola súa pleitesía a un centralismo co que a Galiza lle vai mal. E temos que recordar unha vez máis que o teito de gasto é un instrumento, señor Corgos, vostede sabe perfectamente, absolutamente perverso, porque para comezar temos un límite absolutamente centralista e injusto que unha vez máis outorga máis capacidade de gasto o Estado cando somos nós, cando é Galiza, quen ten que soportar as competencias máis importantes para a vida dos galegos e galegas e tamén as máis custosas. Claro que, ao fin e ao cabo, isto o goberno do señor Rueda pouco lle importa porque, aínda cos recursos que temos, esfórzase en escatimar recursos para os ámbitos máis importantes. Dous titulares a modo de exemplo. Galiza é a autonomía que menos inviste por persoa dependente. Datos de hai apenas unhas semanas. Ou Galiza sitúase a cola en gasto per cápita para sanidade, educación e políticas sociais. E isto ten especialmente bastante mérito, porque desde que vostedes gobernan hai aproximadamente neste país 57.000 cápitas menos. Polo tanto, é evidente que hai un esforzo en deteriorar os servizos públicos. E, ademais, hai que recordar que este instrumento perverso do teito de gasto ten, igual que as políticas de austeridade, un pai que recordarán vostedes, que está estes días de moda outra vez nos titulares, que voulles dar unha pista, un ministro do Partido Popular que agora está investigado por artellar unha trama para, oh sorpresa, favorecer o oligopolio eléctrico, que vostedes asinaron, ademais, desde a Xunta uns contratos que aínda non remitiron ao Parlamento galego. Vexo que, unha vez máis, os deputados do Partido Popular teñen ansia de participar neste debate, pois fagan vostedes un debate con máis participación. Un ministro do señor M. Rajoy, non sei se se acordan de quen era, se lle soa, sí. Ben, pois este é o panorama que resume o contexto do teito de gasto, non? Un marco centralista atravesado pola corrupción estrutural, no que Galiza paga as contas dun Estado que non lle recoñece un sistema xusto e que é contrario aos intereses do noso país. Por iso insistimos en que este debate do teito de gasto realmente o que tapa é o importante, que o que hai detrás, que é a necesidade dun novo sistema de financiamento para Galiza que nos dea a chave dos nosos cartos. Porque o que hai, a realidade é a que é, átanos de pés en mans e recoñeceu ata o propio Consello de Contas que estima que cada ano perdemos máis de 1.535 millóns de euros, máis de 1.535 millóns de euros, que foi o que teñen previsto gastar vostedes en todo o 2025 para un ámbito tan importante como a Consellería de Política Social. Polo tanto, nos agradeceríamos que, no lugar de vanagloriarse por traer este teito de gasto a este debate non debate parlamentario, pois que se centraran no importante, que debater un novo sistema para Galiza, e centrarse en dúas negociacións que son clave. Primeiro, esa quita da débeda que conseguiu o BNG e que vostedes non están aceptando, e segundo, un cambio de modelo acorde con o noso estatus de nación, que nos permita asumir un autogoberno real e que nos permita recadar a nos os nosos impostos, porque máis alá dun teito de gasto negativo, o que temos tamén é unha política económica negativa, unha política económica que se vai acompañar das deficiencias que sinala reiteradamente o Consello de Contas tamén nos informes das últimas semanas, e que se vai acompañar dunha política fiscal que é lesiva para este país, porque estamos nun contexto no que se van retirar fondos europeos que se estiveron aplicando extraordinariamente, nun contexto no que vai baixar a financiación europea, que tamén está en negociación nestas últimas semanas e que nos se advertimos que son un mazazo para este país. E que fai a Xunta? Pois manter unha política fiscal que permite que perdamos cada ano máis de 500 millóns de euros para favorecer sectores económicos que non necesitan ser axudados no lugar de ter eses recursos para nós. Máis alá de que os futuros orzamentos previsiblemente pois serán orzamentos outra vez absolutamente irreais, que a máis mínima serán modificados ademais para pervertir o sentido original. Levan vostedes nos 6 meses dos que temos datos de 2025 máis de 20 millóns de euros de modificacións orzamentarias para derivar recursos da pública a privada, detraeron vostedes máis de 17 millóns de euros do SAF para destinalo a outras cuestións no lugar de axudar os concellos deste país, e así un longo etcétera. Polo tanto, en conclusión, señor Corgos,
un ano máis temos que dicir que é un mal teito de gasto, pero eu anticipo duns previsibles malos orzamentos para un país que ten un goberno que é incapaz de atender os seus problemas. Polo tanto, a nosa posición será unha vez máis contraria a este teito de gasto. E remato xa recordando que neste 2025 cúmprense 75 anos do nacemento de Castelao, recordando que Castelao, igual que Alexandre Bóveda e tantos homes e mulleres xenerosos do Partido Galeguista, defenderon no Estatuto de Autonomía, que foi interrompido polo golpe fascista do 36 e a ditadura franquista, defenderon xa nese momento unha facenda galega que hoxe as herdeiras do proxecto político nacionalista seguimos a defender e imos seguir defendendo neste contexto absolutamente determinante para o noso país. Por iso hoxe dicimos non a este teito de gasto, sí a pensar Galiza en grande, sí a reclamar que Galiza teña autogoberno fiscal e financeiro para poder así traballar pola paz, traballar polas maiorías sociais, traballar polos dereitos dos galegos e galegas e traballar tamén por un futuro como que merece este país. Nada máis e moitas grazas. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señor Pazos Couñago. Gracias, presidente. Señorías, antes de comenzar, permítame un mensaxe de apoio e agradecemento a todos esos efectivos que siguen a loitar contra os incendios, felizmente xa estabilizados, causados por aqueles que teiman por queimar Galicia. Gracias polo traballo, gracias polo compromiso a todos esos traballadores que están a salvar a Galicia dos incendiarios. Señorías, un ano máis Galicia acude puntual a súa cita co rigor, coa estabilidade, co respeto institucional e por iso, por 15º ano consecutivo, o Parlamento Galego debate e aproba en tempo e forma o seu texto de gasto, que explicou moi ben, por certo, o conselleiro nos 15 minutos que ten asignado o Goberno, non un tempo ilimitado. Supoño que o señor Besteiro, que xa vai chegando, estaba tan ocupado en pedir que este ano comparecera a explicalo o señor Rueda que se o esqueceu que vostede non participou neste mismo debate o ano pasado. Ya pasa tan pouco tempo aquí que xa non se acorda nin do que fai. Pero miren, a pesares da incomodidade que os datos obxectivos xeran na oposición, Galicia voltará neste 2026 a ter o teito de gasto máis alto da súa historia, 14.177 millóns de euros para seguir consolidando e continuar ampliando o mellor e máis amplo estado de benestar que os galegos xa máis teñan disfrutado. Pero quero ser xusto e facer tamén un agradecemento á oposición, porque sen dúbida son a oposición máis apocalíptica, ceniza, desnortada e cínica da historia do noso autogoberno, e recoñécelles que non era sinxelo. O mesmo goberno galego que leva 14 teitos de gasto e 16 orzamentos consecutivos cumprindo estritamente a legalidade volta a cumprir este ano. E ademais cumpre sendo consecuente cos escasos datos que facilita o goberno de España. E a pesares disto tan só merece a crítica máis despiadada da oposición. E na mentras, esa mesma oposición sostén e aplaude a un goberno nacional anegado de corrupción, políticamente paralizado e incapaz de cumplir as súas mínimas obrigas constitucionais. Están vostedes tentando convencernos de que este goberno moribundo vai agotar a legislatura, cando a pregunta que nos estamos facendo os españois é se esta legislatura, ao menos orzamentariamente, vai comenzar nalgún momento. Seguimos cos orzamentos da anterior legislatura. Os orzamentos que están en vigor en España foron aprobados en novembro de 2022 e veñen aquí a sacar peito. É inaudito, señor Besteiro, é inaudito. E que ven a presumir vostede, ven a presumir
da xestión do señor Sánchez. Mire, fai apenas 8 meses os socialistas presumían nesta Cámara, en sesión plenaria, de que a, cito, abro aspas, influente publicación inglesa de Economist elixe España como a mellor economía da OCDE de 2024. The Economist esta semana. El presidente del Gobierno debería asumir la responsabilidad y dimitir. No existe una razón de peso para que continúe en el cargo. El crecimiento económico en España comenzó antes de su mandato y se debe más a las reformas de su predecesor conservador, Mariano Rajoy, que a las suyas. E así pasou Economist, de influente publicación a máquina do fango. En un só artigo, señorías. Fantástico. Pero mire, mentras España permanece na maior das incertezas políticas, Galicia está a crecer de maneira sólida e sustentable, fruto da planificación rigurosa dun goberno que leva máis de 3 lustros antepoñendo os intereses dos galegos ao interés particular ou partidista. Cando o cómodo era endebedarse sen límite, Galicia apostou por un aumento moderado da débeda, o menor aumento de toda España. Cando outros apostaban por un asfixiante aumento da presión fiscal, Galicia baixaba impostos para aliviar a presión fiscal de familias e para favorecer o emprendemento. Galicia leva 15 anos sementando confianza na súa economía, pero mentres os galegos recollen os froitos desa confianza, a oposición adica os seus esforzos a inventar argumentos para o seu eterno non a todo. Miren, primeira excusa deste ano non é moi novedosa. Non tivemos tempo para estudiar a documentación. O señor Ojea pedía ao mesmo tempo que lle dedicaran vostedes. Señor Ojea, eu creo que Castelao dedicou máis tempo a escribir sempre en Galicia que vostede a leelo, pero, home, digo eu que iso non invalidará, verdad, o argumento que estamos a utilizar hoxe. Eso sí, foi vostede máis consecuente que o BNG, que despois de decir que non tiñan tempo para estudiar a documentación, anunciaron un rotundo non a este teito de gasto 24 horas antes de que se celebrara o pleno de hoxe. Un sorpresón inesperado, por outra parte. Pero, vencida a sorpresa, eu creo que temos que reflexionar sobre esta cuestión, este argumento. A ver se despois de máis de 3 lustros dicindo que non a 14 propostas de teito de gasto e a 16 orzamentos da Xunta de Galicia, o motivo non era a discrepancia nin a súa teimuda tendencia ou non, é que non tiveron tempo a estudiar. Será isto ou que cada ano lles costa máis inventar unha excusa para seguir votando que non? A segunda tamén a escoitamos, é que superamos a regla de gasto en 2024. Esa explicou o conselleiro, home. Entre outras cousas, neste país, entre moitas cuestións, a regra non se adopta tendo en conta os intereses de Galicia. Iso é evidente. Tamén lles dá igual que ese aumento se realizara mantendo o equilibrio orzamentario e reducindo significativamente a débeda. Dalles igual. No, vostedes critican que aumentemos a regra de gasto cando vostedes, por certo, en 2024 pedían modificacións no orzamento para aumentar ese gasto en 467 millóns de euros. É unha cuestión sorprendente. Eu non sei como poden vostedes explicar aos galegos como podemos aumentar o gasto e ser máis ambiciosos e ao mesmo tempo cumprir o límite de gasto. Eu, se a súa señoría socialista saben xa o segredo de soplar e sorber o tempo, estaría ben que nos lo compartiran con todos, sobre todo porque este ano o goberno nos dá un 7% máis de orzamento, é certo, pero só nos limita o gasto nun 3,5%. Señorías, se gastamos máis do permitido, somos malos xestores. Pero se non o facemos, somos pouco ambiciosos. É unha cuestión curiosa o que plantexan vostedes. O bo comportamento da nosa economía non nos pode levar a ignorar que existen riscos que ameazan o futuro económico de Galicia, riscos que pretenden condicionar o porvir deste país mediante decisións tomadas, por certo, sen o concurso lexítimo dos representantes do pobo galego. A imposición da mal chamada quita da débeda e o acordo para a financiación singular de Cataluña representan a maior ameaza ao autogoberno e a suficiencia financeira de Galicia dende a chegada da democracia ao noso país. E o máis grave desta situación, señorías, é que neste Parlamento séntanse 34 diputados dispostos a defender o indefendible e a justificar o injustificable por puro interés partidista. Quedará nas súas conciencias. Os mesmos diputados que afirman aspirar á soberanía fiscal de Galicia aceptan sen rechistar que sen o concurso das institucións galegas se negocie unha transferencia de débeda a medida de Cataluña. Eu escoitei neste hemiciclo en moitas ocasións o BNG acusar o goberno galego de aceptar o actual sistema de financiación a pesar de ser lesivo para Galicia. E penso que os galegos merecen que fagamos memoria.
Porque o actual sistema foi froito dun acordo entre o goberno Zapatero e o tripartito catalán, pero tamén é froito dunha chantaxe ás comunidades autónomas. Entonces había que solicitar a incorporación ao novo modelo de financiación, como hoxe hai que solicitar a mutualización da débeda. E se non o solicitabas, ameazaban con manterte a ti a financiación anterior, que aínda era peor que a que se ofrecía, igual que hoxe ameazan con non condonarte nada da débeda. Se aceptas, tragas cunha mutualización feita a medida da comunidade autónoma máis endebedada de España, que Cataluña, e se non aceptas, tragas igual coa mutualización a catalana, pero sin mutualizar nada da débeda galega. Novamente, unha chantaxe dun goberno socialista a Galicia. E novamente, o BNG posicionado ao lado dun goberno socialista que chantaxea a Galicia. Teñen vostedes, señorías do BNG, un cinismo sin límite. Que quede ben claro que o saiban os galegos. O BNG, o actual BNG, son os cipallos do sanchismo. Non se les pode calificar doutra maneira, señorías. Os mesmos diputados que afirman defender un maior autogoberno para Galicia póñense unha outra vez do lado dos que tentan limitar ese autogoberno. Apoiaron ao goberno que negaba as competencias do litoral, apoiaron ao goberno que nos negaba devolver o IBE non ingresado, apoiaron ao goberno que atacou o dereito sucesorio galego e tamén ao goberno que nos impón un concerto solidario letal para Galicia. Un concerto que só se pode denominar solidario cun exercicio de cinismo sen precedentes. Eu pregunto ás señorías do BNG, están vostedes dispostos a asumir que as inversións do Estado se realicen en función do PIB das comunidades autónomas? Están dispostos a que se mude o sistema de cálculo de reparte de IBI das comunidades autónomas á demanda de Cataluña e en contra do interés de Galicia? Están vostedes dispostos a que se utilice o principio de ordinalidade, que non é outra cousa que quen máis aporta, máis ten que recibir? Hai que aplicar ese principio tamén nas declaracións dos particulares? Apoiarían vostedes que se aplicase ese principio no reparto de fondos europeos? Están dispostos a asumir que a suposta aportación solidaria que realice Cataluña só chega a aquelas comunidades que acepten manter a mesma presión fiscal que Cataluña e, polo tanto, que renuncien á súa autonomía fiscal? A pregunta que lle teñen que responder a algunha das súas señorías aos galegos é por que lles molesta tanto ou ven tan mal que Galicia vexa limitada a súa capacidade para decidir desde Madrid ou desde Bruselas e, en cambio, aceptan sumisamente que sexa outra comunidade autónoma a que decida a fiscalidade de Galicia. Ou son vostedes nacionalistas a tempo parcial ou son vostedes cínicos vocacionais a tempo completo. Digo yo de verdade. Eu creo que os galegos teñen dereito a saber se o BNG acepta isto. Porque xa saben os galegos que o señor Besteiro está disposto a tragar co que sexa. E por iso foi elexido para recibir cos brazos abertos ao señor Illa, permitíndolle vir a Galicia para descalificar a todos os expertos galegos ou non que rexeitan ese enxendro chamado cupo. Que saberá disto do cupo Fedea? Que saberá o Foro Económico de Galicia? Que saberá o señor Santiago Lago ou o señor Leiceaga? Que saberá o señor Barbón e o señor Paje? Que saberá ese peligroso centralista madrileño facha chamado Josep Borrell sobre la financiación catalana? Nos lo van diciendo poco a poco porque el calibre del supositorio es demasiado grande para que pase de una sola vez. Que saberá esta xente? Sabe o señor Besteiro e sabe tamén o peor ministro de todo Occidente na xestión da pandemia. Son os que saben. Miren, eu me imagino a conversa con o goberno. Oye, hai que mandar a illa que explique isto a algunha comunidade autónoma. Non se pode escoller ningún ano onde estemos gobernando porque nos corren a gorrazos. E tampouco mandemos a illa a ninguna onde teñamos unha mínima opción de gobernar porque non nos volven a dirixir a... Que non gobernemos e que non teñamos unha opción de gobernar. Home, teño sitio ideal. Galicia, que o amigo Besteiro traga co que lle mandemos. Non hai ningún problema. En Galicia non hai nada que perder. Eu, señor Besteiro, digo de verdade, non se preocupe. Non se preocupe. Por moito que vostede sumille e por moito que BNG faga exactamente o mismo, Galicia vai seguir tendo quen defenda os seus intereses e a súa dignidade. E por iso a Galicia do sí vai decir sí a este teito de gasto. Gracias.
Pois rematado o debate, procedemos á votación do límite de gasto non financeiro dos orzamentos xerais da Comunidade Autónoma de Galicia para o ano 2026. Votamos. Presentes 71, afirmativamente 40, en contra 30, hai unha abstención, polo tanto queda aprobado o límite de gasto non financeiro dos orzamentos xerais da Comunidade Autónoma de Galicia para o ano 2026. E antes de dar por rematado este pleno, permítame que lea con gran satisfacción unha declaración institucional en apoio do manifesto da plataforma Dereito ao Tren, e que di: a estación da Gudiña, Porta de Galicia, dá servicio de tren ao territorio do Oriente de Ourense, que inclúe as comarcas da Limia, Terra de Tribes, Valdeorras, Verín e Viana, e facilita a comunicación co norte de Portugal. Os horarios disponibles na devandita estación ata o pasado 9 de xuño de 2025 permitían desplazarse para acudir a unha consulta médica, para realizar xestións administrativas e para diferentes casos de uso relacionados co emprego, a educación, o turismo rural, o desenvolvemento local, o emprendemento, a conciliación familiar e un longo etcétera. En definitiva, tratábase duns horarios que posibilitaban á poboación exercer o seu dereito de mobilidade e acceso aos servicios. O 9 de xuño, Renfe oficializou uns novos horarios que eliminou 16 trens, do que ata entón tiñan parada na Gudiña. Os cambios introducidos por Renfe quitáronos ese dereito á mobilidade e poñen en grave risco a igualdade de oportunidades no noso territorio. Agora emprendemos unha movilización para defender o noso dereito á mobilidade, á igualdade de oportunidades e o acceso ás infraestructuras que transforman o noso territorio e das que outros, pero non nós, poden gozar. Queremos ver pasar o tren, que pare e que sexa útil. O noso medio rural debe ter as mesmas oportunidades co resto dos territorios. A desaparición dos horarios útiles de tren pon en risco tamén a continuidade da propia estación. Os horarios inútiles farán que se utilice menos e, por tanto, darán pé á reducción posterior dos servicios e, finalmente, ao peche da estación. Para permitir a conexión do AVE coas comarcas veciñais de Valdeorras e Verín, establecéronse autobuses de ligazón entre os concellos e a estación. Eses horarios de transporte por estrada permitiron manter conectadas as comarcas. Con todo, agora están tamén en risco de desaparición. Por todo iso, solicitamos a todas as administracións involucradas, tanto provinciais como autonómicas como estatais, que nos permitan a ciudadanía accedermos a un dereito fundamental como é o transporte e que nos permita acceso aos servicios sen discriminación territorial. A nosa reivindicación é que a estación Gudiña, Porta de Galicia, conte con horarios útiles para as necesidades que ten a poboación neste territorio en igualdade de condicións con outros territorios e estacións de orixe. Por iso pedimos: 1. A adaptación dos horarios ás necesidades da poboación. 2. Restablecemento das frecuencias eliminadas. 3. Apostar por un servicio público ferroviario e útil. Que así sexa. Gracias. E remata aquí o pleno. Moitas gracias, moi bo día.